As obras de remodelación da planta baixa da Merced están prácticamente rematadas. O Obradoiro de Emprego da Vila, que se encargou de realizar o proxecto, ten pendente os últimos detalles para concluir a remodelación. Empezamos a ver as instalacións feitas, instalacións eléctricas, pintura, carpintería, incluso xa están algúns rótulos. A falta dos últimos detalles, mobiliario e pequenos retoques, pois as obras están xa para concluir. Dende o Concello destacan o traballo dos participantes do Obradoiro de Emprego. Non estamos falando de facer unha parede, un tabique, senón que fixeron un traballo moi fino, un diseño bonito, como podedes ver, non se limitaron a facer 4 paredes e unha división interior, senón que se esmeraron e que o fixeron con bo gusto, con bo criterio. O seu bo facer permitiu que as arcas do Concello só necesitasen de menos de 40.000 euros para realizar a reforma. Porque aquí hai moitísimas cousas que de albañilería que se fixeron, desde colocar ladrillos, a facer vestimientos, pinturas, facer preinstalación de fontanería no outro lado, preinstalación de electricidade, que axudamos pues, tamén a moitas a empresa que veu un pouco de fora. Aquí só estuvo un chaval de electricidade, estuveron 2 chavales de informática, o sea, o demais caso levamos nos todo. O baixo se converterá na nova sede da Policía Local. A instalación conta con todas as demandas das forzas de seguridade municipais como salas administrativas, de xuntanzas de atestados e diferentes despachos. Para a Policía Local é un cambio sustancial. Vimos dun espazo angosto que durante moitos anos foron as dependencias nosas, xente antes que nós, e a día de hoxe xa requerían unhas instalacións que reuniron un mínimo de requisitos. Aquí os espacios xa se ve que son espacios diáfanos, espacios con luminosidade, e queiras que non onde estábamos antes, pois era un espacio moito máis angosto. Os últimos detalles remataránse ao longo da vindeira semana. Posteriormente terá lugar a instalación do mobiliario o que porá fin á obra. Nun prazo de 2 ou 3 semanas, a Policía Local de Cambados xa se poderá instalar na súa nova sede.